O vicepresidente económico e conselleiro de Economía, Empresa e Innovación, Francisco Conde, mantivo unha reunión de traballo coa Asociación de Empresarios de Ribeira para trasladar as medidas que a Xunta está poñendo en marcha para a reactivación empresarial e escoitar as suxestións de entidade. A Xunta leva destinados 587 millóns a través dos tres plans de rescate activados e das axudas directas deseñadas para atender as necesidades máis urxentes de PMEs e autónomos. Conde lembrou tamén a oportunidade que suporán os fondos europeos Next Generation para a recuperación e insistiu na necesidade de abordar a transformación digital do tecido empresarial e do comercio galego. Neste sentido, durante o mes de xuño, autónomos e PEMES poderán acceder a 17 millóns en distintas liñas de axudas destinadas a este fin. Tamén se abordou a importancia de avanzar na mobilidade sostible.